Vale, aquí seguimos en Irmandades da Cuadra, a mellor música dos 60, 70, 80, 90, 00, 10, 20, 30, música futurista. Aí está, ese narrador tolo, verdad? Xa queda menos para que acabe o fin de semana, xa queda menos para que acabe a pandemia, xa queda menos para que vos encerren na vosa puta casa, xa queda menos para que acabe a expansión da Vía Láctea. Bueno, vamos a poñernos serios. Ahora veñen uns chavales que iniciaron fai un lustro son 5 anos, un proxecto que se chamou Nova Era. Unha banda de gaitas, a priori, pero eu creo que unha banda de gaitas diferente, polo menos diferente. Están con nós hoxe os seus 2 directores ou 2 dos seus 3 directores, porque me acabo de enterar de que igual son 3 e solamente invitamos a 2. Están con nós Dani, boa tarde, Boas tardes. e Álvaro, boa tarde. Hola, boas a todos. Vale, Dani, fago xa a pregunta a ti porque teño máis confianza. O piloto Claro, José adelante. Rojas tamén é director de Nova Era. Confirmado, podémolo confirmar, así é. Digamos que os tres somos directores artísticos da banda, inda que detrás do traballo pois hai moita máis xente. Temos tamén un equipo creativo dunhas 10 personas que se encarga de todo o que é redes sociais, publicidade, prensa, organización de eventos, e, bueno, pois, inda que nós os tres sexamos de vez en cuando pois cabeza visible nos concertos ou nas actuacións, pois o equipo somos todos, a verdade. Vale, o sea que José Rojas combina o pilotaxe no Xibiku Team, no seu Toyota Corolla, coa dirección de Nova Era. É Facíanos- totalmente multifuncional, o sea, cualquier día, un sábado pode estar tocando con Nova Era e o domingo pode estar botando unha carreira por lá por Burgos ou onde cuadre. Vale, pois hai que pasarnos ese contacto para falar con él. Por suposto. Vamos xa ao serio para os que non vos coñezan. Que facedes? Faime unha síntese de Nova Era, porque no voso Facebook, ademais de Banda de Gaitas, pon que sodes unha asociación cultural para o fomento da música na comarca de Monterrey. Bueno, unha síntese do que Nova Era, pois, digamos que simplemente somos un grupo de amigos gaiteiros, de amigos instrumentistas, que non tiñamos un espazo onde poder crear a nosa música aquí na vila, e decidimos crealo por nós mesmos, decidimos ter esa iniciativa, e empezando da nada ata construir pois unha familia como a que temos agora. Digamos que a síntese de Nova Era é unha familia dunhos amigos que tocamos de vez en cuando. Vale. Boa tarde, Dani e Álvaro, que tal? Bueno, imos comezar, Hola, vou comezar as preguntas con Álvaro. De onde ven o nome de Nova Era? Para que os que non coñecen agora mesmo a orixe deste nome, para que poidan descubrir. Pois isto igual non o contamos así nunca por do que é o ámbito da banda. Nova Era son dúas palabras que representan o que facemos. Quixemos facer unha música distinta, iniciar todos xuntos unha nova etapa, xente que antes tocábamos noutro sitio, que nos xuntamos para tocar, e simboliza esa nova etapa que iniciamos. Pero realmente as dúas palabras sacámolas casi de broma de un grupo que había en Berín hai moito tempo, que se chamaba algo así como Aires Novos, e tal, e fomos evolucionando ese nome, e fomos dando forma, porque queríamos que simbolizara eso, un aire fresco, unha nova etapa. Entón, bueno, pues encaixou o noso nome de Nova Era. Perfecto. Vale, moi ben. Como vivistes esta época de pandemia? Como vivistes, non? Como estades vivindo? Como vedes o futuro? Porque agora mesmo non sabemos canto vai durar. O que antes eran actuacións, supoño, semanais, agora haberá poucas. Cara, onde vai Nova Era? Como viviu e está vivindo a pandemia? Álvaro. Pois vivímola como todos e como en todos os ámbitos, pero con bastante incertidumbre. A verdade é que nos pillou nun momento no que estábamos crecendo moitísimo, acabábamos de presentar o CD, que nos levou 2 anos de traballo, a xente estaba super enganchada. Bueno, digamos que foi un corte para a actividade, para todo, pero bueno, este ano a verdade é que actuacións prácticamente ninguna, participamos un grupo reducido no FIC, porque tiñamos xa dado o compromiso de participar e parecíanos unha boa actividade, e tamén tivemos un par de actuacións máis por aquí por a zona, pero moi en grupos reducidos e moi pequenas. En cuanto ao futuro, pois estamos traballando, bueno, os que nos siguen un pouco por redes sociais, estes días se puderon enterar de que algunha sorpresiña nova, xa podemos dicir que gravamos un EP de estudio que vai a ter 3 temas,
E nada, salirá nos próximos días xa o primeiro single e poder escutar por aí un pouquinho da nosa música que seguimos facendo. E xa un pouquinho a largo prazo, pois intentaremos, cando se poida, recuperar a actividade normal. Vale, precisamente a seguinte pregunta era sobre o traballo que anunciastes este mércores 13 de xaneiro, aínda que o programa se está emitindo o día 30. Estamos grabando isto a 16, non sabemos se estamos vivos. Dani, pasaches o coronavirus? Non? Non, Álvaro, pasaches o coronavirus? Non, creo que non, vamos. Vale. Bueno, a seguinte pregunta para Dani. Que destacarías da traxectoria de Nova Era desde o inicio, aparte do monólogo do Jota no auditorio, claro? Bueno, eu creo que o monólogo do Jota foi un punto de inflexión. A partir de aí as cousas empezaron a ir ben, e notouse moito. Pero que destacaría? Eu, un pouco o que vos comentei antes, cando comezamos non tiñamos nada, non tiñamos nin traxes, nin instrumentos, nin ningún apoio administrativo, a nivel administrativo, económico, ni nada. Entonces comezamos de cero, comezamos simplemente cun piar, que era a ilusión. E a partir de aí fomos traballando, moita xente, con moitas ganas, con moito esforzo, con moitas noites en vela, con moitas actuacións, moitos coches de equipa lá, a estar tirado na carretera. Eu creo que o que destacaría na trayectoria foi o esforzo da xente que está dentro. E temos o que temos agora, podemos sacar un disco, ir viaxar por Europa e todo eso, pois gracias a que a xente foi comprometida con este traballo. Vale. E Álvaro, que destacarías, bueno, máis ben, que obxectivos ten Nova Era para o ano 2021, para o ano no que estamos? Pois todo desde a prudencia, evidentemente, porque temos cousas en mente, pero todo dependerá de como estea a situación, pero queremos retomar un pouquiño a actividade partindo desde a nosa zona, facendo algún tipo de evento, organizar alguna actividade cultural, pero dentro da nosa zona, que encima, claro, as restriccións que hai e que ao mellor non siga habendo, pois é o máis aconsellable, e incluso colaborar con algunha asociación ou algunha agrupación tamén de aquí da zona. Estivemos participando hai pouco na mesa redonda que organizou Farlopa Pantín. A verdade é que foi moi productiva, puxémonos en contacto entre os agentes culturais da zona e traballaremos un pouco nesa liña mentre non se poida xa volver a salir, viaxar ao estranxeiro, dar actuación noutras comunidades como facíamos antes. Vale, decía eu na introdución que me parecía que Nova Era unha banda un pouquiño diferente ás demais, porque cando escoitas banda de gaitas venche á cabeza a típica música de gaiteirada que se ve a veces pola televisión. Que diferencia a Nova Era do resto de bandas, como poden ser o Deportivo da Coruña, por exemplo? Que diferencia a Nova Era do resto de bandas? Podedes-me contestar os dous. Está apuntado Álvaro, pero eu creo que debedes contestar os dous. A diferencia de Nova Era do resto de bandas, eu creo que quizás o estilo, ou, mellor dito, a carencia de estilo. Cando vemos un modelo de banda, por aí adiante, pois vemos unha banda que preserva a música tradicional, que é desde onde nós queremos partir, e é necesario. Pero nós, ademais, pois intentamos buscarlle a gaita, pois, digamos, os seus límites. Se queremos tocar salsa cubana, tocámola. Se queremos tocar swing americano, tocámolo. Música balcánica, tocámola. Eu creo que iso é un pouco a diferencia, que intentámonos abrir ou explorar todos os horizontes que podamos ter e por iso, pois, temos un estilo distinto ou unha carencia de estilo distinto, digamos. Vale, os límites da gaita, Álvaro. Sí, pois un pouco na liña que dicía Dani, xa que falas de fútbol Jota, pois igual que coñecemos os que lle gusta o fútbol, que cada equipo xoga dunha maneira diferente, pois este xoga a presionar arriba, outro sacar o balón desde atrás, pois tamén nas bandas de gaitas pasa un pouquinho igual. Se estás un pouquinho metido no mundo das bandas de gaitas, xa conoces a cada unha o repertorio que toca ou a forma que ten de actuar, xa ten un estilo e xa sabes por onde vai vir. E nós o que buscamos precisamente en Nova Era é romper con eso, non ter un estilo definido, senón sorprender cada día. Eso creo que é o que nos diferencia un poquinho do resto de bandas. Vale, moi ben. A seguinte vai volo facer Marcos, pero vamos a facer a todos os que pasen por aquí. Bueno, a verdade que é un placer tervos aquí hoxe á tarde e sobre todo, bueno, poder coñecer a vosa opinión neste ámbito, non? De como vedes a cultura en Verín e comarca nos próximos 3-5 anos, 2-3-5 anos, máis ou menos.
A pregunta concreta pode ser proposicións culturais para dinamizar a comarca. E contestade aos dous, se pode ser. Vale. Pois, como che comentaba antes, a raíz da reunión que tuvemos na mesa redonda surxiron bastantes ideas, nós xa tiñamos algunha de colaborar con grupos da zona, todo dependerá un poquinho do que nos fagamos, do que nos queramos facer e de como nos lle transmitamos a xente que as actividades que facemos son seguras e animalas a volver, porque non vai, evidentemente non vai ser de repente, a confianza que volver a ganar, non só na cultura en todos os ámbitos. Entón, dependerá do que nós traballemos como agentes culturais que somos da zona para poder reanimala. Temos un equipo creativo que creamos aí pouco dentro da asociación que se está encargando da elaboración de un plan de actividades para este ano, do que, bueno, incluiremos, se se pode, retomar alguna das que se organizábamos, como jornadas culturais, con charlas sobre a gaita, actuacións en distintos centros de Verín, incluso Corneros facíamos tamén actividades. Evidentemente, isto non se sabe se se poderá ou cando, pero, bueno, temos idea de retomar o que facíamos e ainda facer alguna cousiña máis. Vale, Dani. Perfecto. Eu creo que en Verín temos unha boa base en cuanto a cultura. Temos grupos de teatro, temos unha escola de pintura que xa leva funcionando moitos anos, agora temos un conservatorio profesional, temos un montón de axentes que crean música como as charangas de Verín, que nos, igual que somos banda de gaitas e nos contratan moitas veces pois para ir a dar alborada a moitos povos, pois cando estamos nos carteles estamos moitas veces acompañados tamén por charangas de Verín. Creo que temos moito potencial en Verín, e quizáis está un pouco pois desaproveitado ou pouco valorado, non por ningún sector en concreto, sino que igual a situación pois, se foi formando así e acabamos hasta chegar aquí. Eu creo que co que temos podemos construir un futuro moi apetecible para a cultura de Verín. Podemos intentar tender pontes entre todos os agentes culturais e crear algo xuntos e tamén por separado, pero sobre todo fainos falta dúas cousas, unha que nos respalden desde as administracións na medida do posible, eso, que nos respalden as administracións locais, non tanto a nivel económico, sino quizáis publicitar pois a cultura e os eventos que teñamos por aquí. E segundo, pois que a xente entenda que a cultura é segura tanto para o público como para o que está en riba do escenario e que a xente que este en riba do escenario pois tamén sexa responsable. Creo que, como decía Álvaro, recuperar pois esa seguridade do público é moi importante, pero tamén que o público pois aposte por nós é moi importante para nós. Sempre estamos escoitando nas novas, nas noticias, pois que hai varios sectores que están moi perxudicados por a pandemia, pero a verdade non escoito case noticias do sector da cultura e creo que o sector da cultura xa tiña problemas moi serios antes da pandemia, canto máis agora. Por poñer un exemplo, todos os técnicos de son, toda a xente que traballa detrás de escenarios, de auditorios e todo, non tuveron nada este ano, pero absolutamente nada. Moi poucos tuveron a oportunidade de traballar. E son familias, igual que o resto dos sectores, que non poden ter un salario agora mesmo. Sí, efectivamente, eu na mesa redonda xa dixen a miña opinión. Eu creo que o fallo polo que se chegou a esta situación é o de non ir todos a un ou non darnos valor uns aos outros. Xa para empezar, este mesmo podcast non contemplaba invitar xente de Verín, pero non contemplaba o que vai ser a partir da hora e do que me din conta ali, que era poder ser un micro para todos e para que todos poidamos ir contando o que facemos. Digamos que houbo un individualismo en Verín de remar todos pro seu lado que nos levou a estar agora todos moi remando contra a corrente. Vale, poñémonos xa un pouco de coña. Vámonos a preguntas polémicas. O noso corresponsal en Madrid, Iván Rodríguez, que se dedica a espallar a cultura verinense galega por a Castellana e por Vallecas e por eses barrios, deixounos gravadas un par de preguntas que, según el, levantan polémica. Eu a verdade é que non as entendo. Bueno, vos escoitadeas e creo que as tedes que contestar os dous. Aí van. Boas tardes, perrechos! Que tal andamos, gaiteiros? Nada, vou moi rapidiño que teño o coche aparcado en doble fila. Teño dúas preguntas que facervos. Álvaro, Dani, mirademe os ollos e respondeime con sinceridade. A primeira é a pregunta que máis me preocupa das dúas. Vos sodes máis de fol vacío, fol baleiro ou fol cheo?
E logo xa outra moi de andar por casa. A nivel gaita, é que non vos tire a terriña, que entendo. Carlos Núñez ou Evia? Cal escolléis? E debatideme e xustificaime por qué. Besitos por el aire. Vale. Dani, Fol Valeiro, Fol Cheo, Carlos Núñez. Folcheo sempre, sempre Folcheo, non hai ninguna dúbida. O sea, Folcheo forever. Vale. E a segunda? A segunda é moi complicada. Foi complicada, que queres que che diga? Diríache que os dous foron moi importantes para estar onde estamos agora, porque foron quizás unha pedra angular na historia das discográficas a nivel de poder vender este tipo de música a todos os públicos. Antes de eles dous, cada un na súa terra, non tiñamos casi pois ese boom tan importante para poder escoitar este tipo de música. Así que diría os dous. Se queres que me tire a terra, pois sí que me tira a terra, claro que sí. Diría Carlos, por que non? Álvaro, Fol Valeiro, Fol Cheo. Eu teño as dúas moi claras. Folcheo, sea de aire para que sone a gaita ou de licor café ou do que sea, hai que levar o fol sempre cheo. A segunda, ainda que con respecto a estes dous, porque son dous moi grandes, Carlos Núñez, un referente desde que era pequeno, e quizás me tire un pouco tamén a terra ou quizás me chega un pouco máis de cerca por eso, pero teño claro, Carlitos forever. Vale. Logo houve unhas cuantas preguntas que surxiron e outras por tema de que haberá premios e rankings. A primeira, a nivel Galicia. Esta pode contestar un dos dous, Dani ou Álvaro. A nivel Galicia, pódese triunfar musicalmente sin sair no lugar? Eu creo que é complicada a pregunta. É que se salir no lugar, Podes triunfar musicalmente sin sair no lugar. É realmente complicada. Bueno, nós sacamos dous CDs, o sea, un CD máis o EP que vai salir agora, ainda non fomos presentar o primeiro lugar, co tiñamos pendente, e bueno, está funcionando. Non pudemos vender moitos porque veo unha pandemia mundial, pero a nivel plataformas e tal está funcionando. Ahora tanto como triunfar e vivir desto, pois me parece que o lugar tira moito, Nova Era ainda non foi o lugar. No, Nova Era non foi o lugar. Vale. Está pendente na lista. Vale, a segunda pregunta para os dous é para unha cousa que non vos podemos dicir. Faino, Marcos. Efectivamente. Cuántas horas máis ou menos de media semana lle dedicades a Nova Era en conxunto? Bueno, habería que facer unha media, porque realmente non é sempre igual. Hai épocas do ano que está máis relajada, hai épocas que prácticamente non che chegan as horas do día, se tu vas máis en días metías tamén aí, entonces non sei, podeche dicir unha media así ao longo do ano de tranquilamente 10 horas a semana. Vale, 10 horas a semana. O Dani fai 24. O Dani fai 24. Sí, o Dani hai veces que fai días intensivos de 72 horas, despois dorme un par delas e sigue. Pero co Dani estábamos en clase na universidade, estaba compoñendo na clase. O sea, estaba expoñendo, estaba así cos dedos. Vale, Álvaro 10 horas, Dani 24. Bueno, queda a última pregunta, non? Sí, queda a última pregunta. A última pregunta, tamén para un estudio. Calefacción adecuada. Tedes que dicir como vos quentades na casa e cual pensades que é a mellor. Calefacción convencional, pellets, propano, estufa de leña, cociña de leña, braseiro, licor café, vodka. Dani? Bueno, eu estou pasando un frío de carallo, a verdad. Vamos a empezar por aí, porque ainda que teño meu pai que é fontanero, para facer un pouco de publicidade tamén, non sei se vedes esta ventana que teño detrás, o único radiador do meu estudio está debaixo desa ventana, non é suficiente nestas datas de tanto frío, pero, bueno, recomendo vos uns bons radiadores, unha boa calefacción montada por o meu pai, se pode ser. Montada por Fontalvino. Eu creo que eso é mellor, pero despois hai que elexir, pois, onde quede ese braseiriño dos abuelos, cando ibas comer por ali e metías as pernas debaixo da manta, estaba o braseiriño, eso é outro rollo ainda. A verdade que sí, calor por diante, frío por trás. Eso non é tan... Álvaro. Bueno, despois desta pausa publicitaria patrocinada por Fontalvino, eu creo que a forma máis natural de cantarse é frotarse con alguén. Pero como eso non o podes facer todos os días, pois
eu creo que unhas brasiñas e unha estufa de leña é o máis quentillo. Vale, moi ben, pois eso era todo o que queríamos saber de vos. Agardamos vervos por aí tomando un auga con gas ou polo menos un abanico de bebidas que vai a dar de auga con gas ata o Roncola. Moitas gracias por vir, por aceptar a invitación. Gracias Nada máis. a vos por invitarnos. Moitas gracias. Gracias a vos.